O sector extractivo está a ter un papel clave no suministro de alimentos ao longo desta crise sanitaria. Así o destacou o presidente da Xunta nunha visita á lonxa de Ribeira, coa que quixo poñer en valor o papel dos profesionais do mar. Alberto Núñez Feijóo comprobou de primeira man o esforzo realizado polo sector para desenvolver a actividade con todas as medidas de prevención necesarias. Compre lembrar que foi preciso suspender as poxas presenciais ata finais de abril. A Xunta colaborou tamén na adopción destas medidas coa distribución de elementos de protección nos distintos portos para o seu uso por parte de mariñeiros e persoal das lonxas. Con respecto ao mantemento da comercialización dos produtos, o presidente destacou os controis esenciais realizados polo Intecmar para manter a venda dos recursos marisqueiros con total garantía durante o estado de alarma. Vendas que a Administración Autonómica pretende incentivar a través da campaña Merca Produto Fresco do Mar, estamos no mesmo barco, coa que anima a consumir produtos do noso mar. Na mesma liña vai a iniciativa Vai de Peixe, que promove o consumo de peixe e marisco entre a mocidade. Así mesmo, no ámbito da comercialización, a Xunta realiza un seguimento periódico dos prezos e da actividade das lonxas a través dun contacto continuo co sector produtor para axeitar a oferta á demanda actual e abastecer o mercado.